Ola, boas. Hoxe imos facer un lanzapepinos nuclear. Esta foi unha idea recomendada por un de vós, así que podedes recomendarme máis ideas. Teño a pistola para meter o pepino nuclear. E aquí hai un pepino. Para que sea nuclear vamos meter terróns de azúcar e así lle damos enerxía. Así vemos perfectamente que está collendo enerxía. Ahora que xa está energizado, para que sea nuclear vamos a meterlle ADN desta tortuga nuclear. Aí isto vai funcionar fácil. Metemos o pepino no cu da tortuga como se fora un termómetro e vamos como lle vai transferindo ADN. Seguimos meténdolle aquí ADN da tortuga nuclear. Bueno, xa debería estar, así que metemos o pepino nuclear na pistola. Como xa vedes, o pepino nuclear está na pistola. Así que agora vou coller a pistoliña, e ver como vai. Parece que non pasou nada.